quería convidarvos ao Club de Lectura Mosaico que organiza o Instituto Cervantes o día 27 de outubro ás 6 da tarde. Será un encontro online arredor da miña novela, dunha das miñas primeiras novelas, O derradeiro libro de Emma Olsen, que é un libro de 2013 que o que me fai moita ilusión pois encontrarme a partir desta conversa que poidamos manter pois en outono. É unha novela que fala de alguna maneira de buscar un lugar desde o que escribir, é unha novela que fala de trazar unha liña e cruzar o outro lado tamén, é unha novela que fai sobre todo un xogo metanarrativo, un xogo entre a propia escritura ou a propia presentación editorial e o propio contido. É un libro que se presenta como unha especie de memorias urxentes dunha escritora americana ficticia traducidas ao galego por un traductor tamén ficticio, sobre este xogo de espello, sobre o que significa pois empezar a escribir, digamos de alguna maneira que impostando ou disfrazándose, non, doutra escritora, pois podemos falar espero que longo e tendido e nada, pois oxalá vos interese participar.